Saudos desde Outeiro de Mondoforte. Iniciou a súa celebración coa década dos 90 do pasado século e ten nostalxia de varios séculos máis atrás. Os comezos foron modestos e incluso tiveron miradas raras, pero todo cambiou a mediados da década cando se fixo popular e popularizou. Con que se fixera popular moito tivo que ver Loira e o seu equipo e con que se popularizara unha parella que se convertera en matrimonio na Catedral de Mondoñedo un sábado de agosto e que en lugar de levar smoking ou vestido de seda branca vestían con roupas de outro tempo. Pero todo isto non tería sido nada sen o traballo e a diversión que aportan moitos veciños e veciñas que poñen esforzo, ilusión e dedicación para facer realidade cada ano un soño. Un afán colectivo que viven e gozan xentes de aquí e acolá e que permite que a cidade e os cidadáns se sintan orgullosos de ser o que foron e que debería dar ánimos para pensar en que serán. Un saltimbanqui por aquí, un cabaleiro por alá, unha fonte que surte de viño e uns mesoneiros que serven liscos, filloas e chourizos, caldo e polvo, todo estrado de erva seca. Nalgún tempo, as feiras maiores do lugar celebráronse en agosto. No tempo no que se mercan tabletas que non son de chocolate e se volve a liar tabaco sen necesidade de aderezo, hai un lugar para querer vivir un flashback. Tentar revivir o que tivo sido centos de anos atrás, aínda que sexa cun smartphone no peto. E teremos ocasión de vivilo de novo esta fin de semana en Mondoñedo, porque o seu mercado medieval chega á súa 25ª edición, un cuarto de século xa. Dende o venres e ata o domingo, as rúas do casco histórico de Mondoñedo estarán ocupadas por postos que ofrecerán mercadorías de hoxe, simulando que son do outro tempo. Cada edición son máis as producións locais, e iso é algo que fai medrar en calidade e diferenciación ao medieval de Mondoñedo fronte a outras citas similares, ademais, claro está, do entorno no que se desenvolve. Hai dúas cousas que creo que non deberían tardar en incorporarse a esta cita. Unha é o xogo do tangueiro, un elemento de adestramento das lexións romanas que foi cambiando de finalidade ao longo dos séculos e que en Mondoñedo chegou a ser disciplina lúdica ata o século pasado. E outra, a representación de algún pasaxe da vida do mariscal Pardo de Cela. Sen lugar a dúbidas, un dos personaxes máis representativos daquela época. Bo día.